Hola, bos días a todas a todos. Me acompaña nesta mesa a miña dereita Pablo Rivera Capón, deputado provincial do PSDG-PSOE pola Diputación de Lugo, Ildefonso de la Campa, director xeral do Plan Xacobeo, e Eladio Fernández Pérez, entre outras cousas, presidente de Special Olympics Galicia. En sí, o motivo desta rolda de prensa é que imos, neste caso, presentar os distintos actos que se farán concretamente na nosa cidade o 3 de xullo, despois de 6 días de peregrinación, vendo un pouco o dossier, informándome un pouco. Isto iniciouse co anterior Xacobeo, estamos a falar do ano 93, no 93, onde en sí se fixeron dúas rutas nada máis, e foi tal evolución que neste caso estamos a falar de moitas máis rutas e de unha grande participación que o Gallá alcance os niveis desa primeira. Nos aquí por parte do Concello estamos moi gustosos neste caso de colaborar con Special Olympics. Como vedes aquí nesta mesa estamos as distintas administracións onde estamos neste caso tanto efectos de colaboración e traballar conxuntamente para que todo o actos se poda desenvolver do mellor xeito posible e que neste caso que o Gallá teñamos esa gran xornada que, como decía antes, rematará aquí o 3 de xullo cunha misa que se fará ás 12 da mañán e logo con esa convivencia familiar por parte de todos os participantes e dos familiares que os acompañarán. Sin máis, cedo a palabra, neste caso, me imagino que será Pablo, que nos explicará un pouco máis polo miúdo, un pouco todas as etapas que se van a desenvolver ao longo destas xornadas que se van a facer a partir do luns 27 de xullo. Bueno, moi bons días a todas e a todos. Moitas gracias, Gonzalo. Como deputado de Promoción Económica e Social, represento a Deputación de Lugo neste caso. En primeiro lugar, agradecervos que nos teñades acollido na vosa casa e dicir tamén que se estou aquí é porque a colaboración é moi estreita con Special Olympics dende fai moitos anos, non? E tamén porque este evento, das 7 camiños que se van a realizar e das 7 rutas que se van a realizar, 4 van a partir da provincia de Lugo, non? Entón, facendo honor un pouco a eso en representación da nosa provincia, era obrigado facer unha parada no camiño, nunca mellor dito, en Santiago. Facer unha parada no camiño para, en todo caso, recoñecer a labor que por ano 93 iniciou Fadenga, e cuxo testigo recolleu a día de hoxe Special Olympics na persoa de Eladio. Decir que Special Olympics é unha asociación cuns valores moi especiais, uns valores a prol da discapacidade, pero sobre todo que persegue no fondo potenciar precisamente as capacidades que ten cada unha destas persoas e non afondar nas súas limitacións. Así que eu creo que aproveitando o camiño de Santiago, o ano Xacobeo, esa simbiose entre as características que ten os propios valores que se encarnan a través do propio camiño de Santiago, creo que é unha gran oportunidade para exhibir a forza e o músculo da xente con discapacidade. En resumo, moi pouco máis que engadir, tamén agradecer a presencia hoxe aquí de Ildefonso, co que xa tiñen o prazer de coincidir en máis dunha ocasión, e poñer en valor que neste caso a Diputación de Lugo, como digo, a que eu represento, ten un compromiso moi fondo cun dos piares fundamentais que son os servicios sociais, a xente, o benestar social, a xente que ten o mellor maiores dificultades, porque para nós é fundamental e básico desenvolver estos aspectos. Así que, noraboa por o esforzo, todavía queda moito traballo para que chegue ese bo comezo, pero creo que sempre cando todo o mundo chega á Praza do Obradoiro, creo que é unha recompensa inigualable porque ese cadro esforzo
é moitísimo maior que o que estamos habituados. Moitas gracias. Bueno, pues desde la Xunta de Galicia podedes velo tamén en canto a contribución que aparece para este acto especial, para este proxecto de Special Olympics Galicia, e unha participación de diferentes departamentos, tanto os que teñen que ver coa política social do goberno galego como tamén co deporte, porque precisamente o deporte e Special Olympics leva facendo dende xa fai moito tempo, é unha das mellores formas de integrar, de normalizar e tamén de visibilizar as persoas con discapacidade na nosa comunidade. O Xacobeo, indudablemente, confía e, ademais, considera un socio continuado neste tipo de actividades a Special Olympics. Así apoiamos a súa peregrinación e estaremos ao seu carón nos actos nos que nos solicite a nosa presencia, porque precisamente se trata de integrar e de visibilizar as capacidades que teñen as persoas con discapacidade e tamén a capacidade que ten a sociedade galega de apertalas e de facilitarlle as cousas e de integrarlas e, sobre todo, de normalizar, como pasa con esta peregrinación, unha peregrinación máis colectiva das que van a chegar a Santiago de Compostela, a maior parte delas de diferentes colectivos, pero tamén cunha presencia importante das persoas con discapacidade. Aproveitando, ademais, este momento, decir que no noso plan director vamos a seguir afondando nos próximos anos precisamente na garantía da accesibilidade do Camiño de Santiago e dos albergues para poder atender o conxunto da poboación da nosa comunidade. Só queda darlle enhoraboa por esta iniciativa repetida ao longo destes anos a Special Olympics e tamén felicitarnos todos pola coordinación entre diferentes administracións para poder apoiar un reto de país como é a atención ás persoas con discapacidade. Tócame. Remate. Rematas ti, que es o anfitrión da casa. Bueno, pues nada, bons días a todas e a todos. En primeiro lugar, quero agradecer a presencia e a colaboración da Xunta de Galicia, da Consellería de Política Social e tamén da Consellería de Presidencia, agora xa cambiou, pero que corresponde ao patrimonio do Xacobeo, non? E tamén, como non, a diócese, ao arzobispado de Santiago, porque é unha das partes importantes e a colaboración é a máxima e o entendimento tamén está a disposición das persoas con discapacidade. E, como non, a Diputación de Lugo, a de Coruña e a de Ourense, que non están hoxe aquí acompañando, non puderon, a FEGAN, e non podo olvidar ao Concello de Santiago. No Concello de Santiago somos, eu diría que colaboradores directos, igual que o resto das organizacións, pero con Santiago, por ter a sede aquí, Special Olympics, pois con máis influencia todavía, e estamos, de alguma maneira, rompendo a cabeza todos os días, porque sempre hai algunha actividade en Santiago. Por lo tanto, Gonzalo, gracias por o vosso apoio, por a vosa colaboración e por o voso aguante para sacar adiante os proxectos de Special Olympics. Tamén un dos temas que están colaborando é a Fundación 11, entre outros, a FEGAN, aí toda unha serie de entidades e institucións que fan posible que este Xacobeo sea realidade. Comentar antes, creo que era Gonzalo e agora Ildefonso, a transversalidade deste proxecto. Este proxecto naceu no ano 93 co Xacobeo, naceu, mellor dito, non co Xacobeo, naceu para as Olimpiadas de Barcelona e depois continuou co Xacobeo, pero é un proxecto transversal onde tanto Special Olympics como Plena Inclusión Galicia temos a satisfacción de poder decir que por donde pasamos somos ben recibidos. Por donde pasamos contamos co apoio, sea
o político do color que sea. Fai poucos días, no Concello de Sober, fixemos unha actividade e ali estaba a pluripolítica total representada nesta actividade. Algo que nos orgullece e algo que tamén potenciamos para que a política sea máis inclusiva, sea máis dialogante e non tan agresiva, que a agresividade vamos a poucos sitios. E iso é un valor que tamén, como dicía Ildefonso, temos desde Especial Olimpis. Co que se refiere ao Xacobeo, o Xacobeo é unha actividade máis do proxecto, unha actividade puntual cada ano que toca Xacobeo. Como ben dicía Gonzalo e Pablo, empezamos no ano 93, un ano tormentoso para o proxecto de Especial Olimpis. Gonzalo non o viviu, pero si o alcalde o viviu, si algúns concelleiros que están hoxe o viviu. Foi un tormento moi complicado, porque confluía naquele momento todo o proxecto, o desarrollo do proxecto do Xacobeo, e unha parte moi importante era a disputa das plazas públicas entre a Iglesia e o Concello. E nós nos vimos como chourizo no bocadillo, metidos no medio, e tuvemos que lidiar e tuvemos que recurrir incluso ás forzas do orden para que o señor arzobispo, naquele momento Roco Varela, nos dixera a misa na Plaza da Quintana. A partir de aí foi xa unha actividade no 2004, creo, e no 2010, pois foron xa máis normalizados, con máis convivencia, con menos reivindicación. O proxecto de Especial Olimpis é visibilidade, darlle visibilización ás persoas con discapacidade intelectual, incluílas en todo o que fai a ciudadanía, que non se sintan diferenciados dun ciudadano que en principio nos etiquetamos como normales a outro que ten unhas limitacións, pero ten moitas capacidades. Especial Olimpis, desde o ano 2000, que se constituiu oficialmente, temos que dicir que contou sempre co apoio da administración pública. Tanto que foi a pioneira administración autonómica, naquele momento con Corina Porro de conselleira, como que as diputacións. A Diputación de Lugo foi a pioneira e a primeira, xa con outro presidente naquele momento, en apoiar o proxecto de Especial Olimpis a nivel provincial. O Concello de Santiago, aquí no Concello de Santiago tuvemos a honra de facer a primeira actividade nacional nas instalacións de Santa Isabel, un campeonato de natación. Agora estamos co Xacobeo, e o Xacobeo vai ser un Xacobeo normalizado, cos apoios que necesita cada usuario, cada persona, pero tamén cas exigencias e os compromisos que cada ciudadano temos cando asumimos unha responsabilidade. Hoxe facemos esta presentación porque o día 26 e o día 27 vamos a facer xa a salida oficial dos distintos camiños. Nos distintos camiños van a participar, nos 7, van a participar máis de 500 persoas, entre persoas con discapacidade intelectual e personal de apoio que necesite. O día 27 salirase de Monforte, que é o primeiro camiño que sale, que é o camiño de inverno, e o día 26 salirase ás 10:30 da mañá os distintos camiños. Ben dicía antes Pablo, hai 4 camiños que salen de Lugo, o de Monforte, o da Plaza do Obradoiro, o Praza do Concello, o de Begonte e o de Paradela. E despois hai un camiño que sale, que é o portugués, que sale desde Porriño, e hai outro camiño que é o do norte, que sale desde Narón, creo recordar. Van a estar durante 7 días,
camiñando para chegar aquí a Santiago o sábado pola tarde. Despois de todo ese recorrido, bueno, pois chegarán ao Obradoiro e aí é un acto que os que xa vivimos o de peregrinacións que suele poñer o velo de punta, porque chegan esa satisfacción, esa alegría de haber cumplido o objetivo, velos como disfrutan é verdadeiramente emocionante. O domingo, día 3, pois facemos a peregrinación do que nós chamamos etapas adaptadas, que son as persoas con grandes necesidades de apoio que non teñen esa posibilidade de participar durante os 100 km de rigor, pero que se vai a facer do Monte do Gozo hasta Alameda, donde se reunirán xa con todos os familiares e despois saliremos peregrinando desde Alameda hasta a Plaza da Quintana, donde aí habrá dous actos. Un acto institucional do proxecto da organización e o acto religioso. Ao terminar o acto religioso, o Concello de Santiago concedeu-nos as instalacións de Amio e aí nos trasladaremos para celebrar a convivencia familiar que normalmente celebramos todos os anos en Carballiño, salvo o ano que é Xacobeo. E que máis vos podo contar? Bueno, pois pouco máis. Dicirvos que para eles é xa un deseo que chegue ese día, están facendo as camiñatas e entrenando con toda a normalidade. Algúns que torceron algún tobillo tal, pero non van poder participar, pero vámonos ter que traer, aunque solo sea a Quintana ya a convivencia, pero bueno, con eso hai que contar e todo demais. Nada máis, e agradecervos a presencia dos medios e tamén pedirvos, porque Especial Olímpics, os que están aquí ao meu lado sabe que pedimos, que se pode ser, lle díades visibilidade, non os que estamos aquí, que non nos fai falta. O proxecto de Especial Olímpics é un proxecto de familia, por lo tanto, o objetivo é a familia, a persoa con discapacidade, pero sí as persoas con discapacidade. Sí que se vexen reconocidos como outro cidadano calquera da nosa comunidade ou da fora. Se me queda dicirvos que é un proxecto, a peregrinación a nivel nacional. Hai 3 comunidades que participan e en total 170 e algo de personas que van a vir, 170 peregrinos que van a estar participando da comunidade de Valencia, Murcia e Cataluña. Que van a estar aí colaborando e traballando e sacando adiante. Nada máis, pois as preguntas que queirades, pois respondemos. Eu queria preguntar por ese momento da chegada, como viven eles, pois, o momento de chegar ao Obradoiro despois de eses 100 kilómetros. Estamos metidos dentro do tema, non? Hai 2 temas que non poden faltar. O Monte do Gozo vai ser a base, empezarase o camiño e ao terminar en autobuses veñen ao Monte do Gozo e o día seguinte pois marchan en autobuses onde terminaron a última. Pero cheguen a hora que cheguen non pode faltar a festa. Já poden vir cansados, pero non poden faltar a festa. E outro dos temas é cando chegan a Santiago. Cando chegan aquí, pois a satisfacción que eles teñen de haber chegado, de haber cumplido, como dicen eles, conseguímolo, ver tirar os bastóns que traen ao aire e algún que a súa fe, que a súa eso, verse arrodillado de diante da entrada da catedral, desde logo os que teñan a lágrima fácil que non veñan, porque van a ter que chorar, van a ter que chorar da inversión. Para eles é un gran objetivo, é unha gran meta. E máis, cando hai, bueno, pues, como a todo humano, pues, teñen problemas, ampollas e tal, levamos unha furgoneta por os camiños, un coche escoba,
Bueno, as que suban ao coche escoba xa hai que poñerse serios, porque a capacidade de superación, a capacidade que teñen de sufrimento é moito maior, moito máis grande que a que temos calquera de nós. Eu falo unha persona que conoce moi directamente o que é o mundo da discapacidade, porque tamén é parte do gremio e sabe do que estou falando, non? E ya te digo, por eso é emocionante velos, pero tamén para eles é moi emocionante verse nos medios de comunicación. É para todos, non? O que está na parte política máis emocionante, non? Pero para eles é moito, moito, moi importante. Non só para eles, sino para o estímulo que nos crea para despois traballar con eles nos centros sobre a súa rehabilitación e o seu progreso cognitivo. Moi importante. Non é só dicir, bueno, chegaron a Santiago e tal. Non, é que despois, igual que falaba antes de Alfonso, no tema do deporte, o deporte, a actividade física é beneficioso para todos, pero para eles moito máis, porque a través deso facilítanos moito o traballo dos nosos profesionales, esa estimulación, esa autoestima, esa superación que se lle está marcando a hora de traballar, a hora de desarrollar os programas de rehabilitación, de integración, de inclusión e todo máis nos nosos centros. A difusión que lle dades, neste caso, os medios, e sobre todo o día 3 de xullo, polo que dicía neste caso Eladio, non? A importancia que ten hoxe esta rolda de prensa en sí para que lle dades a máxima difusión e logo importante tamén o 3 de xullo que lle dades neste caso a maior de difusión, de repercusión, porque en sí un premio máis neste caso o traballo desenvolvido por toda esta xente e sobre todo tamén ese premio que reciben os participantes, non? Tamén a vostede, gustaría preguntarlle por outra cuestión, por o tema das cacharelas, saber un pouco se temos xa cifras, ainda que hoxe cerra o plazo para as privadas. Sí. Pois sí, últimos datos, máis menos, a xente ten, a verdade, moitas ganas de festas, non? A verdade, levamos, neste caso, máis de 30 solicitudes de cacharelas, neste caso, en espazos públicos, cacharelas sardiñadas, non sei ora exactamente o número, pero sí máis de 30, algunhas solamente son cacharelas, outras son cas dúas cousas, e levamos máis de 700, neste caso, solicitudes de cacharelas privadas. Agardemos, neste caso, que moitas desas 700 solicitudes non sexan só para quemar esos rastroxos que poidan ter ou quemar esos enseres, non, que sexa realmente porque queren, neste caso, celebrar o San Xoán, non? Nós, neste caso, por parte do Concello, solicitarles a maior das precaucións, neste caso, o Servicio de Bomberos está avisado de todas e cada unha dos lugares onde se van a celebrar tanto as cacharelas públicas como privadas, se están facendo esas labores de revisión para que todo saia do mellor xeito posible. Neste caso, un despiste do condutor. Neste caso, en vez de estar atendendo o que hai que atender, cando vamos nun vehículo, temos que ir mirando, neste caso, de frente, tentar despistarnos o menos posible, pero, lamentablemente, domingo pola mañán, despistouse, neste caso, o condutor e provocou, neste caso, que tirara tres volados. Os cales me parece que xa se están repoñendo, que coido que a día de hoxe están debidamente colocados. Alberto Consellos, cando abrimos orden?
Orrio neste caso xa o dixemos, non? Ademais, eso o dixen no medio pois do que vostede neste caso está aquí a representar. Xa dixemos, non? Que no momento en que estén, que foi un pouco das indicacións que dimos dentro do Departamento de Tráfico, no momento en que realmente estén os semáforos, abriremos Orrio, sobre todo para ese paso de peatóns. O importante é o paso de peatóns, é a seguridade máxima que temos que ter. Estamos falando de 2 carriles de baixada, 2 carriles de subida, unha distancia importante, e consideramos que para que haxa a maior das seguridades, neste caso do peatón, ten que ser con rede semafórica. No momento en que este, procederemos a súa apertura. Non temos plazo. Hai departamento de obras que sí que se está traballando, porque a verdade é que dende o departamento de obras que foron quenes idearon nese momento esa rotonda, cando se empezaron a comenzar neste caso a obras de Orrio, a verdade é que está funcionando moi ben, e sei que están traballando nese proxecto porque liberaría neste caso bastantes vehículos que queren ir á zona sur do ensanche, por así decirlo, Praza Roxa e distintas rúas de por ali, a verdade é que libera bastante tráfico que non ten que pasar polo Orrio, o cal é unha boa medida. Sei que están traballando nese proxecto para facer unha rotonda, como Dios manda, unha rotonda definitiva. Vale, grazas.